¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos a Vigo a Debate. Hoy vamos a hablar de adicción en menores al juego y sin duda seguramente muchos padres que nos puedan estar viendo se darán cuenta que es un problema cada vez más creciente entre los jóvenes. Los datos de 14 a 18 años en lo que es apuestas, en lo que es juego online, asustan y si no lo controlamos realmente nos vamos a encontrar con un grave problema de aquí en años venideros. Así que este es el análisis que traemos hoy a Vigo a Debate, las apuestas entre los jóvenes, tanto online como presencial, y veremos que en los próximos minutos lo que vais a escuchar realmente da miedo. Así que atentos a los próximos minutos porque en esta mesa de debate nos acompaña María Ansín de Foampas. María, moi boa tarde, benvida. Boa tarde. Tenemos también a Juan Lamas, que es director terapéutico de la Asociación Gallega de Jugadores Anónimos. Juan, benvido, moitas grazas por estar connosco. E temos ao outro lado aquí na televisión tamén a María Ferreiro, que é psicóloga. María, moi buenos días, benvida, non sei se quere falar en galego ou castelano, nos acompañas, bos días. Bos días a todos. Bueno, pois dicíamos, ao final atopámonos que sobre todo coa pandemia entendo que foi un dos principais problemas nos que cada vez máis rapaces, polo que nos dicía María antes de empezar o debate, pois teñen adicción tanto o xogo presencial en casas de apostas, apostas deportivas, que ademais as temos ao alcance da man porque cada vez máis preto dos centros escolares, e non apostas deportivas, senón que xogan tamén quedan tamén para xogar a través do móvil, xogos a través de internet. Temos un problema crecente, non sei, en Foampas, María, se existe a preocupación real dos pais, moitos casos que vos están a chegar deste problema. Me dicías antes que incluso nos últimos cursos de primaria, que estamos a falar en rapaces de 11, 12 anos. Sí, estamos vendo unha crecente uso das redes e demais. Xa o tema do móvil e a accesibilidade aos xogos é bastante incipiente. Nos preocupa especialmente a proximidade e o acceso ás casas de apostas cerca dos centros educativos, que en moitos casos está moi preto dos centros educativos. En teoría, non poden os menores entrar, Juan, en centros, en casas de apostas, non? En teoría. No, en principio non poden xogar, quero dicir, a lei establece a maioría de edade dos 18 anos, e en principio non poden xogar. No xogo presencial temos que pensar que dependemos do factor humano, quero dicir, de que a persona que este dentro do local nos pida o DNI ou non nos pida o DNI. No xogo online sí que é certo que hai máis verificacións no que é o xogo de azar online, quero dicir, as apostas online ou determinados operativa que están regulados pola Lei 13/2011, dende o 2012 teñen, e sí que hai un control de acceso que se pode salvar sempre e cando suplantemos a personalidade. Tamén é importante pensar que non porque falemos de adicción, quero dicir, a ver, os menores de 18 anos non poden estar diagnosticados, quero dicir, porque legalmente non poden xogar. Entón, o que estamos falando é dunha percepción que temos os pais, os clínicos, os formadores, do que está pasando na sociedade, non? E os datos non o refrendan, quero dicir, o Plan Nacional sobre Drogas, tanto na Enquisa Estudes como na Dades, nos fala que no marxen de idade de 14 a 18 anos, o 17% deses rapaces, con unha perspectiva de xénero moi importante, que tamén podería ser valorada, pero falan de no xogo presencial un 17%, e no xogo online un 24%. Quero dicir, esos son o que nos dicen os propios rapaces nunha enquisa, non? Entón, eso é o que debe ser preocupante como pais, como cidadáns, quero dicir, a percepción que ten e, digamos, a orientación que ten o xogo de azar dentro da mocidade, porque aparte estamos falando de personas que aínda non teñen a súa estructura cerebral totalmente formada e non teñen estrategias de afrontamento, non? Falábamos antes do debate, quero dicir, que cando os pais pensamos e nos vemos obligados a regalar de un móvil ou un smartphone como regalo da primeira comunión, como regalo estrella, e non somos capaces de poñer límites, pois entón o que estamos creando, o que estamos nunha persona de 9, 10 anos, é un hábito que ao final vai se convertir nunha dependencia, non? É que, María, seguro que o tes consultado moitas veces, o móvil é un arma moi perigosa
xa non só neste tema, senón en moitos outros. Exactamente, as novas tecnologías realmente son un arma perigosa se as deixamos sin límites os cativos. Os papás, os titores, son os que temos que poñer un pouquiño de uso de razón e, como ben dice Juan, poñer esos límites, esas normas na casa para o uso do móvil, e estar pendentes tamén de esos recursos que xa empezamos a ter e que además podemos ter unha mínima formación, ¿no?, para saber que cousa está vendo o rapaz, a que accede. Bueno, de alguna maneira, pois, como candar algunhas actividades ou aplicacións que nos consideramos que non son adecuadas para eles. Dadevos conta que isto é unha adicción sin sustancia e precisamente o que lles ocorre aos chavales é que empezan a xerar moitísima frustración, ¿no?, ante non poder conseguir aquilo que queren. Isto é o gran perigo, ¿no?, das novas tecnoloxías, un dos grandes perigos, ¿no?, esa capacidade de acceder cando queren, no momento que queren e de conseguir o que queren. Eso va a facilitar que posteriormente señan nenos que o pasan mal para tolerar a frustración. Porque ao final estamos falando de que quizáis o primeiro gancho son o que dicías, os videoxogos, non? O sea, porque ademais aí non hai premio, pero algúns xa empezan e aí está o perigo de crear esa adicción con premios ficticios, con diñeiro ficticio. E con un mecanismo sobre todo de reforzo, non? E de casi gano, quero dicir, isto é o que se chama na industria dos videoxogos as caixas botín ou as loot boxer, quero dicir que precisamente hai unha proposta do Ministerio de Consumo para regulalas, porque o que estás educando que si tes cartos moi pequenos, porque aparte isto estamos falando de 50 céntimos, quero dicir que os rapaces esa economía manexan ou poden manexala ben, non? Pero se acostumbran o casi gano, quero dicir, se eu quero a armadura millor que teño dentro do Fortnite ou dentro do LoL e tal, vou ter moita máis presencia social, quero dicir que esa é outras características que tamén falaba María, quero dicir, a pouca tolerancia á frustración e pensar que con unha cantidade mínima en base ao azar podo millorar a miña escala social dentro de unha filosofía que sobre todo os rapaces teñen de tribu, quero decir, de prevalencia dentro da tribu, non? Entón, pois, as discusións dos rapaces son, bueno, pois conseguiches a Cristiano Ronaldo, quero decir, toda esta dinámica o que vai é formando unha mentalidade, unha personalidade que leva, por un lado, a pouca frustración, por outro lado, o comportamento compulsivo que se dá despois en edades adultas, e, por outro lado, a creencia social de que en base a un golpe de sorte, en base ao azar, vas conseguir unha maior presencia e, por lo tanto, vas ser o líder da túa comunidade, non? Efectivamente, Juan, se me permitides, penso que é moi importante o que dis, porque incluso, bueno, temos moi claro a xente que traballamos neste ámbito que o maior reforzo positivo, o maior premio, máis que o económico todavía é ese reforzo social, ¿no? Esa popularidade, o chegar alto dentro desa tribu, mira o que gano, mira o que estou apostando, a recompensa que teño, pero non nos olvidemos que a maior recompensa para eles non son os cartos, sino ese reforzo social, esa deseabilidade social que na adolescencia e na juventude tanto se necesita. Si, falamos, por exemplo, no 2001, UNICEF, que fixo un estudio, no 2021, perdón, de que empezan polos videoxogos un 42,9%, perdón, que de ver, en webs de apuestas, os rapaces ata un 28,6%. Isto é un dato do 2021, co cual sabemos que isto vai crecendo. Entonces, esa, digamos, como comentabas, esa adaptación a partir dos videoxogos van precisando ir a máis, porque os videoxogos logo xa lle quedan pouco e van incrementando esa necesidade. E o tema que di social, todos sabemos o importante que é sentirse integrado nunha comunidade, todos sabemos que os nenos, se non tes un teléfono a certa idade, xa estás un pouco excluído social. Estás un pouco excluído do teu grupo de referencia, que o que buscan realmente é un grupo de referencia e o componente de xogar xuntos e non a pelota, sino a xogos que
pois poden chegar a ser... Sí, sí, por exemplo, no xogo presencial, quero decir, ahora aquí en Vigo, por exemplo, bueno, pois temos moitas salas de apostas. Outra cousa é o tema da lei do xogo que se está reformando no Parlamento de Galicia e tal, as condicións legais, non? Pero, digamos, a percepción que temos é, bueno, pois, se hai 20 anos ou hai 30 anos quedábamos no bar da esquina ou quedábamos no centro cultural ou na asociación de veciños ou se quedan na sala de apostas. Por qué? Bueno, porque a sala de apostas lle dá os cafés e as Coca-Colas moito máis baratas, porque teñen unhas pantallas de narices, teñen aire acondicionado, está moi ben. Entón, se paseas pola cidade ou paseas por calqueira cidade de Galicia, o que te vas a topar é eso, pues, tribus urbanas, que suele decir pandillas, que se chamaban antes, vendo o Celta Depor. Bueno, o Celta Depor non, pero bueno, van ver outro tipo de partido, non? O Real Madrid-Barça ou o Celta-Barcelona do outro día. Ben, non é un ambiente tóxico, quero decir, se tú paseas por ali, tú pensas, bueno, pues, os rapaces bebendo Coca-Cola, non debería ser. En principio non hai nada. Que o que pasa? Que todos os estímulos e toda a filosofía que teñen vailles facer nun determinado momento realizar a primeira aposta. Quero dicir, o máis alto, o que parece maior é o que entra, porque claro, as casas de aposta son moi listas, quero dicir, primeiro poñen a cafetería que non teñen control de acceso, despois poñen as máquinas tipo B que tampouco teñen control de acceso e ao final do local poñen. Teóricamente, nesta división, tería que estar unha persona pedíndolle o DNI. Quero dicir, as salas de apostas teñen un emplegado, 2 emplegados, que sirve cafés, controla calqueira avería, todas esas cousas. Digo polo tema do control de acceso que pode haber. Entón, sempre vai haber algunha persona dentro desa pandilla, dentro desos rapaces, que se atreva, que non? diga, bueno, vamos a facer unha aposta que gana o Celta. Ben, e reúnen entre todos cartos. E eso está estudiado, quero decir, as pagas semanais que tú lle das ao teu fillo desa idade, bueno, sai unha parte que xogan nunha peña cos seus amigos, cos seus colegas e tal. 5 euros que lle das a un rapaz de 13 anos para ir a tomar unha Coca-Cola, pois 1 euro dedicao. Por qué? Porque é un efecto socializador, estamos todos xuntos, vamos a xogar. O que xoga é un. Ben, e isto continuamente vai se repetindo. A operativa e a fidelización que teñen os operadores de xogo lles leva a que tú, durante o desenrolo do partido, estés escoitando continuamente que por si marca Iago Aspas ca perna dereita vanche dar por cada euro 50 euros. E eso estás oindo continuamente sentado ali. Entón, un deses rapaces vai dicir, bueno, perdemos esta aposta do resultado final, vamos a intentar recuperar con esta aposta. E aí empeza o tema do hábito ou da adicción ou da posible dependencia ao xogo de azar dentro das apostas deportivas. Pero, curiosamente, cando a Gaja leva 32 anos traballando en conductas adictivas e basicamente no xogo, non? Cando nos realizamos os diagnósticos, comprobamos que nas fases adultas ese factor socializador, o traspasar a barreira da adicción, convírtese precisamente no contrario, nun aillamento. É dicir, no tema dos videoxogos. No tema dos videoxogos temos, digamos, a idea colectiva de participación, pero temos tamén o rapaz que está pechado na súa habitación, que non sale para comer e que ten comportamentos incluso moitas veces agresivos con respecto aos pais. É dicir, entón, aí onde temos que fomentar unha educación. E a educación, eu sempre digo o mismo, os pais somos pais, quero dicir, non somos colegas. Sí. Quero dicir, os límites hai que impoñelos. O sea, non nos podemos escudar en que se non lle regalo o móvil aos 9 anos estou creando un trauma. Pues moi ben, pues me enfrentarei a crearlle un trauma e lle darei as ferramentas para poder solucionar ese trauma, pero isto de deixarse ir pola corriente, tampouco é a solución. Ao final, é moi normal ver a rapaces con 9, 10 anos, o que dicías, na comunión o regalo estrela un móvil, e non un móvil, senón o mellor móvil, e cada vez máis, e cada vez sen control. Non sei se nos centros escolares o móvil pode elevarse, a que edade crendes que se está utilizando, porque ao final, bueno, un pouco tamén o que dicíamos, asunto dos pais, que somos os educadores principais, pero... Os pais e a sociedade en xeral, porque non deixamos de ser todos participar dunha sociedade que fomenta isto, que publicita isto, que isto está cerca dos centros educativos,
que ao final é un enganche social, en moitos casos tamén enganche dos pais, non só dos fillos. O tema dos móviles, non hai unha idade adecuada para o uso do móvil, sobre todo porque sabemos que os nenos maduran de diferente forma, hai nenos que estarían preparados ou non preparados para ter un móvil, pero sí é evidente que, sí, como dis ti, o produto estrella, igual que os vapeadores agora que están de moda nos nenos cativos de infantil, os móviles tamén están de moda, pois, se non tes un móvil os 11, 12 para poder falar, aínda que estés un ao lado do outro, están falando polo móvil ou vendo vídeos ou o que sexa, pois eres como ti dis, un excluído social. Casi todas as medidas ao final son a posteriori e son restrictivas. É dicir, no ámbito escolar, o único remedio foi facer reglamentos de régimen interno e se te collen co móvil, o requisan, ten que vir o tu pai a buscalo, durante 3 días non cho dan, e tal. É dicir, non hai educación, o que hai ante un feito que xa lle superou, bueno, a sociedade o que facemos é coller e restringir e poñer medidas aversivas moitas veces. No tema do xogo de azar, pois nos tiramos 10 anos con unha publicidade que daba medo, quero decir, hasta que chegou un goberno que dixo, non, aquí hai que restringir e hai que fiscalizar. Entón, ten a todos os operadores e a todos os asentes económicos que participan no xogo de azar de uñas e con recursos ante constitucional, pero hubo que tomar unha decisión de decir, non, a publicidade do xogo de 1 a 5. Quero decir, o que non era normal é que eu nun partido, os propios futbolistas, os propios deportistas, que todos falasen, o sea, un rapaz que está vendo un partido ou un rapaz que segue a un deportista profesional que é o seu ídolo, que de repente dille que estamos fomentando efectivamente as apostas. Moitos deles publicitan este tipo de... Por eso, estamos xerando un problema. María, dicíamos do móvil, ao final... Cando un rapaz ten o móvil, fai por excluirse. O dicía outra María, estamos 3 rapaces que quedan xuntos, cada un vendo o seu vídeo, aislado no seu móvil, vendo as chamadas, falando por WhatsApp. Ao final estás creando unha adicción, son adictos ao móvil. E digo eu que necesidade teñen, non? Se tú dices o chaval que sai á calle para xogar cos seus amigos, non ten moito sentido que os vexas os 3 sentaditos nunha acera xogando co móvil, como estamos moi acostumados, non? A ver, pois, bueno, os papás sentados nun banco, tomando algo, e ao lado os nenos nas súas silliñas, igual co móvil. Necesitamos, bueno, pois, entender que os responsables de todo isto somos os papás, somos os adultos. Non podemos esperar que un neno de 12, 14, 16 anos faiga un bo uso do móvil. Logo penso que, aínda que ese neno poda ter móvil ou poidas deixarte o teu móvil, eu quizá non estou demasiado de acordo con que nenos pequeños posúan un móvil seu. Si estou de acordo con que o papá ou mamá lles poida deixar o seu móvil en determinados momentos do día para que podan falar cos seus amigos. Hablo de 9, 10, 11, 12 anos, non de 17 ou 16, pero nesas idades quizá podemos plantear isto. Igual non é tan conveniente darlles o móvil para que fagan ese uso exclusivo. Sobre todo penso que temos que ir, como ben decía Juan e como ben decía a nosa amiga, temos que ir máis polo lado da educación, non polo lado da restricción. É verdad que temos que poñer unhas normas, pero explicar esas normas. Mira, Pepito, tú non podes ter o móvil todo o día porque a consecuencia vai a ser isto, ao final vas a estar todo o rato metido nunha pantalla, vas desatender os teus amigos, as túas actividades, mamá vai cho deixar. Sí, ou ben, vas ter móvil, sí, pero valo ter de 7 a 8. Cando xa teñas as túas actividades feitas, ter unha horiña, media horiña, 3/4 de hora, en función da súa idade, na que tú podas empezar a manexar estas tecnoloxías. Bueno, empezar, seguro que xa leva moitos anos, pero si esa norma, ese límite, esa xestión, boa xestión, sempre arropada pola comunicación e pola explicación, que os nenos desde pequeños sepan ben que consecuencias van ter isto. Sempre penso que a nivel educativo é moi bon desde moi pequenos falar aos nenos de consecuencias, porque a realidade é que na vida, según como nos comportemos, según como actuamos,
temos unhas competencias, logo é das primeiritas cousas que eles deben coñecer. María, unha das preocupacións principais de FOMPAS, e tamén o falamos, Juan, a proximidade das casas de apostas cos centros escolares é algo que tendes denunciado, dende a Xunta Nova Lei di que teñen que estar a unha distancia, pero aínda así... Non só o de centros de estudio, sino de parques infantís. Claro, é que o teñen demasiado... Incluso sí, eu penso que incitan, ¿no?, a ese Sí. consumo, porque están en sitios das calles, ás veces non fan falta, que é verdad que é moito máis peligroso que teñan ao lado dun parque ou dun colegio, pero eu pregúntomo, que fai unha casa de apostas no mitad dunha plaza moi concurrida, nunha calle que é un sitio neurálgico da cidade pola que pasan todos os nenos para ir a un sitio ou para ir a outro, nenos e adultos. Penso que igual temos que limitar un pouquiño isto. Fijadevos, Paula, eu comentaba outro día, e se me permites, quero aludir tamén a isto, aunque non se refira a apostas, porque pareceme realmente que nos estamos metendo nun ambiente xa moi complicado. Outro día eu fun coa miña familia a un centro comercial, un dos maiores centros comerciales de Galicia, e atopei nada máis entro nas portas, nas escaleras mecánicas, unha máquina de vending enorme de CBD. Estaba toda chea de caixiñas con pelotitas que parecían, bueno, pues os típicos porros de sempre, outros parecían marihuana, outros tiñan unha sustancia blanca que parecía cocaína, aínda que non teñan este tipo de sustancias, pero están incitando a un consumo de drogas. Que fai eso? A golpe porrazo de meterte nun centro comercial, cando sabemos que todos os adolescentes están de continuo pasando aí o seu tempo libre. Sí, a ver, a nova lei de xogo vai marcar, porque vais a aprobar este mes no Parlamento de Galicia. Quer dizer, a lei de xogo de Galicia é do ano 85, quero decir, estaba totalmente desfasada. Bueno, hubo que reformala e nos aportamos aí determinadas cuestións, algunhas a Irio e outras non. Con respecto ás distancias, bueno, marcouse unha distancia que mayoritariamente é a distancia típica que se marca no Estado español, porque é competencia de cada comunidade autónoma, pero neso máis ou menos están de acordo, non só con respecto aos centros educativos, senón, por exemplo, con respecto aos centros de tratamento de condutas adictivas, porque hai cidades en Galicia que teñen unha casa de aposta debaixo xusto do centro de tratamento. Exacto. Isto é importante, quero dicir, os operadores de xogo dicen que eles non teñen ningún interés en facer adictos, sobre todo cos rapaces novos. Ben, a min chamame a atención, quero decir, na nosa cidade, que se fixo unha campaña, quero decir, hai unha casa de apostas a menos de 20 metros dun parque infantil, quero decir, a menos de 20 metros no barrio de Navia, un barrio totalmente populoso, un barrio que ten moitos rapaces pequenos e tal. Que a propia ciudadanía, dentro das medidas, se revelou, bueno, eu vivo en Navia, o sea, que vivo a 20 metros desta sala de apostas, e penso, a percepción que teño é que, bueno, que non é un negocio que este funcionando, pero o manteñen ali, quero dicir, o manteñen por unha razón, porque saben que no momento que recoñezan a pouca educación ou a pouca sensibilidade que teñen con respecto aos sectores vulnerables, vai ser un boomerang, non? Quero dicir, bueno, na nosa cidade tamén, hai 2 meses, pechou un dos salóns de apostas clásicos, o Ruada da Rúa Torre Cedeira. Quero dicir, tardaron 15 días en abrilo, quero dicir, recurriron ao xuzgado, teñen a licencia e tal. Entón, ese posicionamento, que sí que é certo, porque, por exemplo, no caso de Navia foi a propia asociación de veciños e foi a propios veciños dali. No caso do Ruada en Torre Cedeira, quero dicir, os propios centros escolares manifestaron públicamente a súa preocupación e a súa sensibilidade con respecto ao acceso de menores, a sensación, o que falaba tamén María, quero dicir, a comorbilidade que pode existir entre os distintos consumos. Quero dicir, nestes centros, unha vez que tes un problema de enganche ou de adicción, bueno, pois a comorbilidade que pode haber, por exemplo, co tabaco, co alcohol e con outro tipo de sustancias, pois é moi alta, quero dicir, moi alta con respecto á sociedade en general, non? Entón, eso tamén debería ser preocupante. E as distintas administracións, volvo a decir o mismo, quero dicir, non teñen que ir por detrás da ciudadanía,
É dicir, teñen que ir por diante nos aspectos de prevención, nos aspectos educativos, e non chegar ao extremo de que nun momento determinado se desvaya das mans, entón todo o mundo aquí hai problemas, entón tomamos solucións así rápidas e tal. Pero, a Xunta de Galicia no ano da pandemia, pois de un día para outro, cando se enfrentou co tema da sala de apostas de Redondela, do día para outro dixo non vou dar máis. Pero pechou así, claro, pechou, pero con 21 solicitudes que non pudo remediar e que entraron, entre elas a de Navia. Entón, esa é un pouco toda a política que hai que levar a nivel legislativo e a nivel normativo. É dicir, estábamos falando, por exemplo, do control parental, do control por parte dos pais. Ben, pois a responsabilidade tamén hai que implicarla na administración e na sociedade. Quero dicir, ten que haber un control e ten que haber unha asunción de responsabilidades. Aquí non se trata de que por o xogo de azar manexe 55.000 millóns a nivel estatal, 55.000 millóns, que é casi un 2% do Producto Interior Bruto, bueno, pois poidan facer e teñan licencia para matar, non? E aí hai unha responsabilidade moi concreta, e tamén quería subliñar co tema do xogo público. Quero dicir, tanto de loterías do Estado como da ONCE, quero dicir. Que eso sí que depende directamente da administración e que non se pode pretender ser moi pedagóxico en outros niveles e ter ás 10 da noite pois todos os días de Dios no telediario como noticia de información general o resultado do cupón e o resultado da bonoloto ou da primitiva, non? Porque iso é o que vai creando mentalidade na xente. Vamos retomando o tema do control parental. Eu quero sinalar que os nenos son máis funcionales a hora de conectarse que moitos dos pais, porque eles son analógicos, o sea, uns somos analógicos e outros digitales. Entonces sí que hai, eu creo que hai un descoñecemento real en moitas familias de como controlar os seus fillos ou como o saber que é realmente o que está facendo cando está conectado no Fortnite ou cando está conectado na Switch, ou a que perigo se enfronta en moitos casos, porque non teñen unha educación ao respecto. Entón, é unha cousa que se lles desborda ou non son capaces de entender como a partir dun insignificante instrumento pois poden chegar a pasar cousas realmente importantes aos nenos solo por usar un WhatsApp. Nos en concreto, plantexamos cando nos chaman os pais en os centros escolares, o digo por ir máis ao concreto, non? A utilización do programa Custodio. O programa Custodio permíteche comprobar o que estás facendo, porque non é só no xogo, quero dicir, tamén a que traíamos no acoso, no tema de pornografía, todo eso. Eu sempre digo o mismo, quero dicir, eu vou a ser incapaz de convencer o meu fillo das consecuencias negativas que ten a autoutilización do xogo. Quero dicir, eu que de formación son pedagogo, quero dicir, cada vez que vou unha charla a rapaces de primaria ou de tal, digo, estes, a idea que teñen, aquí ven o carca este que non ten nin idea. De feito, a nivel estatal, nos estamos facendo un programa para que os propios xóvenes sexan capaces de actuar das entes de prevención cos máis cativos. Entón, tampouco me debo molestar moito. Quero dicir, falaba María da corresponsabilidade, de compartir o tema das tal. Pero compartir hasta un límite, quero dicir, hasta un límite. Quero dicir, eu son o pai, ti és o fillo, eu controlo e poño o... E ten que saber, además, que lle estás a controlar. Claro, teño un programa Custodio, teño tal, e moi ben. Que estás encabronado, pois encabrónate, quero dicir. Porque ao final é eso, quero dicir, ao final... A cuestión de analóxico digital, que tamén é unha excusa, quero dicir, é unha excusa que moitas veces utilizamos os pais, quero dicir, eu chego a casa e lle digo ao meu fillo, mira, colócame isto que eu non teño nin idea, quero dicir, a wifi, nin a Wii, nin nada polo estilo. O sea, quero dicir que moitas veces é deixadez nosa de non intentar entender o mínimo posible. Pero claro, tamén hai que pensar que hai moita xente maior que ao mellor non está capacitada. Hai moita diversidade nas familias. Entón, a cuestión de recurrir a un profesional, o sea, da telefonía, da pedagogía, da educación, é dicir, colócame o programa, explícame 4 pasos para saber onde está, quero dicir, e eso sí, comunicarlle ao rapace e partir da corresponsabilidade.
A nivel físico, por exemplo, cando nós non somos capaces de colocar un ordenador único dentro da nosa casa, que este no salón, que teña un listado de usuarios e que todo o mundo sepa e poida entrar na parte que lle toca, e deixamos que o rapaz teña o portátil. Bueno, eu cheguei a ver PCs en trasteros, quero decir, pero quero decir, na súa habitación, pecha a porta e naide sabe o que pasa ali dentro, quero decir, cando nos asustamos, cando de pronto ocurre algo, que entonces normalmente os pais nos volvemos locos e queremos unha solución inmediata. Vamos a facer... Pero se me permitides, eu penso que isto non debería de ocurrir. Temos que ter claros tanto os pais como facerlle ver aos nenos que, mentras eles teñan menores de idade, teñan menos de 18 anos, a obligación legal, non só por amor, por educación legal dos pais, é velar polo benestar dos nenos. Logo temos os pais a obligación de entrar na súa habitación explicándollo e dicirlle, oiches, é que teño que estar aquí. É que a nivel legal é a miña obligación. É que se eu te quero, teño que facer isto. E permitídeme tamén, porque justamente fai un par de días, enviárome o noso centro, o Instituto de Tratamento da Conducta, colabora directamente, ten un convenio de colaboración con Recurra Ginso. Sabedes que esta asociación, bueno, que o director é Javier Urra, o primeiro defensor do menor. Están facendo moitos programas para educar as familias. De feito, quero vos recomendar, porque está moi ben, e ben, por suposto, a colación de todo isto, unha páxina que é Generación Convive, vale, que nela nos dan ferramentas directas para saber, pois, bueno, de alguna maneira vixilar, controlar, gestionar o móvil, o ordenador dos nosos pequenos. Repito, vos, é Generación Convive, www.generacionconvive, e, bueno, como vos digo, están facendo, bueno, pues, están utilizando moitísimos recursos para poder ensinar ás familias, bueno, pues este tipo de cuestións que a todos nos preocupan e que moitas veces non sabemos manejar, vale? Teñen unha red formada que se chama Familias Educando en Positivo. Eu, bueno, pues anímovos a que accedades a ela e, sobre todo, como os digo, en temas que ten que ver con redes sociales, con adicións, co uso de novas tecnoloxías, Generación Convive, porque nos van a ensinar como utilizar todo isto. Vamos a facer un alto no camiño, enseguida volvemos e seguimos falando das adicións nos máis cativos.